todo o que eu aprendín non foi inicialmente de libros, foi de escoitar historias. Polo tempo e o sitio que me tocou vivir, as historias eran fundamentalmente dúas: a historia do mariscal Pedro Pardo de Cela e a historia de Luís o Gardarríos, no que agora se vai de facer un documental, no que tive a sorte de traballar, por certo, todo hai que dicilo. Esas historias sumadas a outras que relataban sucesos ou que repetían incansablemente os contos das aldeas. Eses contos que son todo o acervo cultural que vimos recibindo, sobre todo por nós non termos, polo menos até o século XIX, unha literatura moi potente desde a Idade Media, así que a oralidade foi a nosa salvación. E despois tamén a casualidade. Eu era moi amante do cinema, entón tiña un pequeno cinenic de unhas peliculiñas que eu aprendín a facer porque só me chegou un Día de Reis con 2 películas. Entón aquilo non chegaba para xuntar os amigos, repetir, era unha cousa manual. E entón comprei papel cébola e comecei a facer películas en abundancia, de temas que se me ocorrían, deseñando as figuriñas que estaban ali, os letreiros, coa técnica esa de darlle voltas ao libro, de ver as imaxes rápidas, non? A técnica que supoño que será a básica dos deseños animados. Así que durante tempo a literatura para mí foi eso, pasar neses roliños de papel cebola as historias que se me ocorrían, as que escoitaba, as que transformaba, etc. Sempre coa oralidade de fondo, coa Frouxeira ali, con Mondoñedo perto e a praza onde caiu a rola a cabeza do mariscal. Eses temas son perennes aínda hoxe. Están constantemente na literatura, como pode estar Shakespeare, desde que souben que era Shakespeare. E tamén me tocou, ao haber poucos libros nesa época, ser unha época bastante dura, estou a falar dos anos 40, os meus iniciais, tocou meter unha escarlatina. Entón, como había moito medo e había irmãos, pois había que aillar o neno nun cuarto. E pasei moitos días aí. Falábame a través da porta. Para non aborrecer, tive a sorte de que había un libro nunha estantería que tiña, había papeliños para facer deseños, e había un libro que era Cantares Gallegos de Rosalía, con que eu aprendín de memoria, pero certo, aprendín de memoria, fixen o xogo de aprendelo e naturalmente de plaxealo. Cando saín cos plaxos, ou a persoa da familia que me dixo: iso non se fai, iso está copiado de Rosalía de Castro. Non pensedes que pillei moita vergoña, non. Non me deixei asoballar e continuei. E entre eso e o teatro, pois, até o día de hoxe. A escribir. Por que en galego? Home, no meu caso era evidente. Non nací no Cantón Grande, nin nada polo estilo. Nací noutro sitio, entón o galego era a lingua. Non sería dos libros. Os libros dicían cousas espantosas, un deles de lecturas, gracias que logo na familia, ao denunciar eu o que dicía, non mo deixaron usar. Dicía Galicia, la tierra más hermosa según la naturaleza y la más negra según la ley, literalmente. Aprendí o texto. Titulábase España, mi patria. E xa creo que desde aquela nunca España foi a miña patria. Con eso queda dito todo.